Pontevedra foi unha das cidades protagonistas da inauguración da Feira Expo Pymes na cidade de México e o rexedor Fernández Lores, un dos seus protagonistas. A primeira autoridade da capital mexicana, Miguel Ángel Mancena, amosouse encantado de que a cidade galega participase neste evento aportando a súa experiencia de transformación. Bueno, que nos da mucho gusto que estén acá en la Ciudad de México, que va a ser una exposición muy importante. La presencia, por supuesto, de ustedes será fundamental para poder estrechar lazos de comunicación comercial y de desarrollo. Esta Expo Pyme es una expo muy importante para la pequeña y mediana empresa en la Ciudad de México, que es un generador económico el más potente del país. Así que nos da mucho gusto recibirlos, siempre muy bienvenidos y bienvenidas. Na súa intervención, Lores destacou o importante que é amosar ao mundo que se poden facer cidades diferentes ás que habitualmente se conciben e que grazas á mobilidade alternativa poden converterse en espazos de maior calidade. O stand de Pontevedra en Expo Pymes é un dos máis sobresaíntes da feira. Nel teñen especial protagonismo os representantes das 10 empresas que acompañan o alcalde e a concelleira de promoción da cidade. Dende primeira hora celebráronse numerosas entrevistas de negocios que foron sucedéndose coas que en medios locais lle dedicaban o alcalde Lores para interesarse polo modelo de cidade.